asigo por los medios de comunicación, polo voso fundamentalmente, todos os anos, pareceme que é unha iniciativa extraordinaria. A veces é bo pararse un momentiño e recoñecer o que está feito en todos os ámbitos, ose para min é unha ledicia especial que se reconozca aos sanitarios que contribuíron tanto na xestión da pandemia nas primeiras etapas como nesa vacinación que comentabas, e bueno, pues, agradecer ao Correo Galego pues, que teña esta iniciativa, que nos invite e ademais que lle dé ese recoñecemento aos sanitarios. Bueno, teño que decir que sinto un pouco de vértigo, ¿no? Estamos nun momento máis complicado, subindo incidencia e, bueno, estou seguro que se van a observar todas as medidas de uso da mascarilla, por exemplo, ainda que ahora non a uso porque estou a distancia suficiente, pero, bueno, pues, o edificio é novo, ventilará ben. Estou seguro que, bueno, coa mascarilla posta, pois, dende logo, en ese sentido, un gusto poder empezar a recuperar cousas que ata ahora non podíamos facer ou que ano pasado non se fixeron, pero tamén digo eso, con esa prudencia e vendo os datos que estamos a ver estes días, pois, con moito sentidiño. Sin duda, eu creo que a población galega demostrou o conxunto, non? Tanto as cidadáns que se vacinaron, que acudiron ao chamamento que lle facíamos en da Consellería de Sanidade, como, por suposto, os traballadores que foron tamén parte fundamental. En ser a la sociedade, creo que medios de comunicación como voso, outros institucións, todo o mundo empuxou para que esa campaña de vacinación pudera dar os datos que está ahora, donde Galicia, como sabes, está sendo a primeira comunidade autónoma en doble pauta, por exemplo. Eso, pues, evidentemente, é unha satisfacción e seguramente ten que ver cos bons datos que temos agora, ainda que, como digo, non hai que descuidarse e hai que animar aos que non se vacinaron a que o fagan, ainda temos opción de vacinarse en calquera momento. E, bueno, estamos a traballando nesa terceira dose, que estamos seguro que, bueno, a campaña vai ser tamén un éxito, como foi a da primeira e a segunda dose.